Aínda que levan tempo advertindo da falla de profesionais, denuncian que por primeira vez na historia do hospital houbo que derivar pacientes a outros hospitais ante a escaseza de internistas. Por primeira vez tuvo que tomarse a decisión de limitar o número de ingresos non por falta de camas, sino por falta de profesionais, porque chegamos a ter solo 3 internistas traballando de mañán, vendo cada un 25 ou 26 pacientes, cando a recomendación da Sociedade Española de Medicina Interna é que cada internista atenda nunha mañán 8 pacientes ingresados. Medicina interna é unha das especialidades máis afectadas pola falla de persoal, con tan só 5 médicos das 10 prazas orzamentadas, sufrindo unha situación de discriminación no que respecta tamén á realización das gardas. Los últimos meses hemos tenido que ser ayudados a cubrir las guardias por facultativos de otras especialidades de área médica por falta de personal y porque no éramos suficientes para cubrirlas, y lo que vemos con asombro es que de forma repetida, una y otra vez, las guardias de 24 horas y de fin de semana, cuando se cubren por especialistas o facultativos de otras especialidades, se realizan de 2 en 2, las cubren 2 personas, y cuando las realiza el personal de medicina interna se cubren con una sola persona. A situación non é moito mellor en urxencias, onde os profesionais vironse obrigados a transformar as gardas localizadas en presenciais. Tuvemos que esa garda localizada transformámola nunha presencia física que se dedica a ver pacientes como outro médico de presencia, non física, valga a redundancia. Cal é o tema este? Que no caso de que haxa un eventual traslado ou eventuais traslados a Compostela, ese compañeiro ou compañeira ten que sair e temos que repartir entre nós a carga de traballo. No que respecta á cirurxía, 2 dos médicos con praza no Barbanza están a desenvolver o seu traballo en Santiago. Medraron tamén as listas de agarda no servicio de fisioterapia, especialmente para aqueles pacientes que precisan acudir en ambulancia, posto que moitas delas están ocupadas realizando os traslados dos pacientes de medicina interna.